Moi boa tarde. Imos dar comezo a sesión de hoxe dentro desta semana dedicada ao Teatro Estudio de Ferrol e todo o que rodeou a súa actividade. Moitas grazas por estaren aquí, por nos acompañaren e nesta serie de actos hoxe chegamos á presentación do libro dedicado ao Teatro Estudio de Ferrol. Falará o seu autor e despois presentarei as persoas que están que se aparecen. Para além de presentar as persoas que hoxe nos van falar, eu estou un poquinho aquí tamén como investigador principal dun proxecto en que se encadra este traballo e esta publicación. Un proxecto dunha serie que ven de hai xa 15 a 16 anos atrás de recuperación do patrimonio teatral galego que iniciou a profesora agora xubilada Laura Zalzo, profesora da Universidade da Coruña e unha das principais historiadoras do teatro galego. Ben, nós estamos agora a dar continuidade a esa serie de proxectos apoiados desde o Ministerio Español e nesta ocasión é o número 4 da serie, cada un deles tivo unha duración diferente, entre 3 e 5 anos. Este é o cuarto da serie e leva por título Recuperación do Patrimonio Teatral da Galiza 4 de 1936 a 1973, por tanto, desde o golpe de Estado non até o final do franquismo, senón ao ano da primeira mostra de Ribadavia como un punto de inflexión no sistema teatral. E o subtítulo é Emigración, Exilio e Resistencia Interior. A serie de proxectos comezou no último terzo do século XIX e estamos chegando a etapa democrática. Por que uns proxectos de recuperación do patrimonio teatral? Ben, en primeiro lugar, porque parece que era unha necesidade, porque digamos que quen tiña e ten responsabilidades neste sentido non estaba. Entón, na parte que nos correspondía aos investigadores universitarios, pois parece que teníamos que asumir esa responsabilidade de traer para o presente ou de incorporar o relato historiográfico do teatro galego moitas cousas que ou estaban esquecidas e moi pouco presentes ou das que directamente non tiñamos idea e tiñamos que ir atrás delas un poquinho as cegas. Isto tivo os outros tres proxectos que deron importantes resultados, sempre con unha importante vinculación coa Biblioteca Arquivo Teatral Francisco Pío Mayor da Universidade da Coruña, onde todas aquelas cousas que foron descobertas, todo tipo de documentación, información, etc., é custodiada, digitalizada e posta ao dispor de todas as persoas que quixeren consultalas, desde investigadores a público no xeral. Neste cuarto proxecto, un dos obxectivos marcados desde o comezo era a creación dunha base de datos. Unha base de datos en que se recollese a participación a todas as persoas que participaron neste período, a idea é ampliada, e toda a pegada que unha arte tan efémera como o teatro pode ter deixado. Fotografías, programas, cartaces ou calquera outra información. E non apenas coa recollida de todos eses nomes e información, senón cruzada, de tal maneira que cada persoa, unha actriz, un dramaturgo, unha directora estivese en relación
cos colectivos cos que traballou, cos espectáculos e os documentos asociados. Está bastante adiantada esta cuarta parte, esta cuarta serie, o cuarto proxecto da serie ainda non concluiu, e neste sentido unha das fontes máis importantes é Franciscotti, o autor do proxecto, porque xa do libro, porque xa tiña unha base de datos en que xa tiña unha boa colleita realizada. Faltaba en boa medida a outra parte do océano, a outra beira do Atlántico, e nestes anos de actividade deste proxecto podemos constatar o lamentable estado en que a actividade teatral das capitais da Plata, fundamentalmente, Rosario, Uruguai, Montevideo, Buenos Aires, etc., está toda a actividade, a documentación da actividade teatral aí desenvolvida. A situación, por lo menos na Argentina, non parece que vaya para o mellor, e eu propio puiden constatar presencialmente como valiosísimos documentos asignados por Luis Oaña, por exemplo, entre outras, por decir un nome, levaban décadas depositados nun baixo, nunha restauración, nun trasteiro dun parking nun edificio onde a circulación diaria dos vehículos tiña deixado unha importante capa de residuos encima, e unha posterior inundación convertiu aquilo en chapapote, de tal maneira que os documentos que están encima de cada un dos montes de papéis están perdidos, e o resto moitas veces difícil de documentar, porque ou é a capa dun texto coa autoría e o título, ou a relación das fotografías que venen a seguir, etc. Entón parecía moi urxente recuperar toda esa información antes de que continue a súa degradación, a súa perda. Por que recuperarnos? Por que recuperarnos a historia? Por que investir esforzos no pasado e non tanto na creación actual e apoiar o que hoxe se desenvolve, que tamén? Ben, por varias razóns. Primeiro, porque somos conscientes de que a nosa historia teatral, a nosa historiografía dramática está aínda incompleta. Por moitos motivos. Por motivos de índole política, do deber político, porque en momentos anteriores desta construción historiográfica predominaron marcos de pensamento androcéntricos, por decirlo de unha maneira un pouco aséptica, que excluíron, por exemplo, excluíron fundamentalmente as mulleres no século XIX e nas primeiras décadas do século XX, é moi evidente, que dicir da ditadura, e despois por defensa de valores democráticos, ás veces por contestación tamén, ten un contido de contestación antifranquista, do apagamento sistemático, do borrado, da anulación, da negación de toda esa actividade, e porque tamén é unha maneira, pensamos, e non só nós, de fortalecer o propio sistema teatral. Un campo cultural, cando ten unha historia coñecida en vigor, exixe o coñecemento desa historia para a súa incorporación. Despois, as persoas novas que se incorporen, por exemplo, o sistema teatral galego, poden facelo para levar a contraria, ser vanguardistas, negaren a propia historia, o que sexa, máis un sistema, un campo cultural que defende a súa historia e que a coloca como condición, parece que está moi fortalecido diante de ameazas asimiladoras por parte de outros máis fortes, máis agresivos, máis imperialistas, etc. Ben, neste
nesta cuarta etapa desta serie de proxectos tivemos a grandísima sorte de contar no equipo de investigadores con Francisco Ortiz Ríos, que xa en sí era un arquivo, un catálogo, unha enciclopedia, e que, para alén do que xa achegaba, durante este tempo non parou de producir. Eu creo que o que máis publicou nestes anos e o que máis actos deste tipo protagonizou. É unha inmensísima sorte contar con el pola súa bagaxe e pola súa produción. E hoxe estamos aquí precisamente para que nos fale deste libro da súa autoría, o último, dedicado ao Teatro Estudio de Ferrol, que se encadra dentro dos actos desta semana dedicados ao propio Teatro Estudio. Como digo, vai falar o propio autor, e temos tamén na mesa a Eduardo Alonso, un dos protagonistas tamén do final desta etapa, do tránsito para o pequeno Zón, e que nos pode falar da outra dimensión que complete a do propio autor do libro. E tamén temos a sorte de contar entre o auditorio, entre a audiencia, a protagonistas do que aquí se narra tamén. Entón, tal vez, despois, podamos ter así un momento para ese intercambio, esa lembranza de todo o que aquí o autor quixo recoller. Entón, sen máis, quen comeza? Pois dou a palabra a Francisco Ortiz, o autor do volume que aquí nos trae. Pois moi boas tardes, un día máis, continuando con estes actos de homenaxe ao Teatro Estudio. Hoxe, quizás un pouquiño máis feliz porque nos imos pouco a pouco recibindo actrices, actores e persoas que colaboraron co Teatro Estudio, pero hoxe temos, por menos que eu vexa, tres, se me equivoco, pois logo podemos descubrir mellor na intervención vosa cando rebatedes. Está con nos Isabel Grandal, Vicky Taibo e Bernardo Maiz ali atrás, que espero que logo pois teñan a oportunidade tamén de compartir algunha anécdota máis ou quizáis algún dato dos que eu non puiden recoller nestes 2 anos tal de traballo de investigación, non? Moi agradecido ao Ateneo por acollernos e a Asociación Foucault Buxán e ao Clube de Prensa, así como a Área de Cultura do Concello de Ferrol, por teren apoiado estes actos, así como a Asociación de Amigos do Teatro Jofre e tamén a Academia Galega de Teatro. Durante todas estas semanas estivemos vendo diferentes puntos de vista sobre os temas que propuxemos para tratar, e a verdade é que eu quedei satisfeito e a veces algo preocupado, pero máis que nada satisfeito porque a diversidade de opinións e a diversidade de mostras que nos deron as xornadas que tivemos pois indican que o teatro en Ferrol de algún xeito ainda sigue vivo pese a todo, non? Tivemos a oportunidade de ver como é o teatro veciñal ou o teatro de aficionados, a relación do teatro co ensino, o teatro e a crítica, e non lembro, e outro era, bueno, hoxe, precisamente, a presentación do libro, ben. Para entrar así un pouco en materia, quería contarvos un pouco as dificultades que existen cando se mete de cheo nun traballo de investigación como este, non? E entón, como xorde unha tormenta de datos,
como comeza a aflorar un pouco aquelas cuestións que poden ser consideradas de interese para a súa recollida, non? Para que conste, para que quede, para que fagamos un pouco máis e saibamos un pouco máis da nosa historia teatral. E resulta que nese aspecto o Teatro Estudio de Ferrol é un dos alicerces do actual teatro galego, porque ali comenzaron actores e directores como Eduardo Alonso, actrices como Elina Luaces, Eluma Gómez, ainda que tamén nos acompaña a Rosa Álvarez, que non naceu no Teatro Estudio, non é filla, sino que é máis ben filla do foro de Ribadavia, pero que tamén está hoxe con nós porque sei que lle apasionan estes temas, non? Ben, pois eu comecei por procurar en internet, atopeime con algúns traballos previos, sobre todo de José Torregrosa, que sigue vivindo aquí en Ferrol e que tiña, digamos que a través de unha página de internet, un blog que se chama isto, varios relatorios moi creativos, moi así a súa maneira, a súa forma, con imaxes, con fotografías, e comenzan neses relatos que eu fui lendo un a un para ver que podía sacar de todo aquilo que me estaba contando José, a quen tiven a oportunidade de coñecer nunha magnífica entrevista con Café por Medio, con Vicky Tairo incluída, e Fero Campo e xentes de Foucault Buxan tamén, cousa que agradezo moitísimo, non? Bueno, pois desa entrevista empezou a xurdir cantidade de información que eu fui intentando completar. Cando tiña xa suficiente materia da que podía sacar de internet, dixen, eu creo que teño que facer un novo esforzo, e entón dispúxenme a chamar na porta do instituto e preguntar pola dirección do masculino, e sin saber o que iba a topar, porque claro, pasan tanto tempo desde os anos 60 ata hoxe que, pois podería atopar un tesouro ou non. E a verdade é que atopei un tesouro, porque conservaban no instituto, a bibliotecaria, unha carpeta con bastante documentación sobre o proceso creativo do Teatro Estudio. Non estaba todo, pero sí que había bastantes cousas. Había un folleto de homenaxe a don Victorino, de onde sacamos que o proceso da creación do Teatro Estudio empezou no 57, según ese folleto, e que podería rematar no 67. Sería unha década de traballo, unha década de produción teatral, unha década potente, producindo a veces 4, 5 espectáculos no ano, e aquilo empezou a coller sentido. Dixen, con todo isto creo que temos material dabondo para intentar recuperar a historia do Teatro Estudio. Ademais, Torregrosa nomeaba nos seus artigos algo así como el álbum de Vicky, el álbum de Genaro Areal, logo el álbum, varios álbumes de fotos que se iban intercambiando entre eles para poder, donde estaban apuntadas cuestións a veces afectivas, a veces para Vicky con cariño, non sei que, claro, todo aquilo, dixen, aquí sí que eu visitei, nos pasoume moito a información Fero Campo sobre eso, porque é o custodio do arquivo de Torregrosa, aí empecé a ver que había material suficiente e que era conveniente incluso recuperar un poquinho, poñer en valor o labor de Teatro Estudio, e quizás, por definirlo de alguna forma, do seu director principal, que era Alfredo Oset Casteleiro. Ben, de Alfredo non tiña moito, pero tamén procurei algo por internet, e entón apareceu
o seu nomeamento cando entrou a traballar como oficial de montador de primeira bueno, está todo un pouco no libro, non? E aquilo ainda me animou un pouco máis. E sobre todo cando descubrí unha entrevista bastante boa que Vicente Araguas, que tamén forma parte do grupo do Teatro Estudio, entre outros moitos, hai máis de 100 persoas, non quero olvidarme de ningún, pero bueno, menos mal que os recollín todos aí para que quede constancia diso, non? Cando fun asentando espectáculos e actrices e actores e colaboradores e técnicos e tal, chegou un momento que non me chegaba a folla de cálculo, porque eran máis de 100 persoas as que pasaron polo Teatro Estudio e polos seus espectáculos. E dixen, bueno, isto sí que ten un corpo como para ser como para collerlo e publicarlo nunha obra. Pois ben, Vicente fai unha entrevista a Alfredo Set en Madrid, xa sendo Alfredo Set maior, xa xubilado, e é unha entrevista que eu reproduzo completa no libro porque me parece que ten bastante sustancia, non? A verdade é que debe ser un home ben interesante, eu non o coñecín, pero se cadra, o mellor Eduardo, que logo me vai a preceder para rematar o acto, nos pode contar algo máis del e incluso os contertulios que temos na sala que sí tiveron contacto directo con os xentes do Teatro Estudio e sobre todo con Alfredo Set. Tamén recurrí ao arquivo de Gonzalo Rodríguez, que nos acompaña e que ten un certo aquel polo teatro. Amor. Se dice así, amor. Ben, pois o seu amor polo teatro leva-o a guardar todo e canto cae das súas mans cando ten unha referencia directa a un espectáculo, a unha compañía, a unha noticia, a un libro. Grazas, Gonzalo, por ser como és e por recoller todo. Grazas a ti por sacarlo a luz. Ben, todo isto deume unhas pistas xa para, con todos estes datos, unha vez que conseguí ordenar todo iso na cabeza e, sobre todo, na folla de cálculo, de que pedía o libro un prólogo de Vicente Araguas, lóxicamente, e así foi, non? Conseguí dar con el, conectar un pouco e pedille, por favor, si quería prologar un libro que estaba eu a escribir, e cando así foi, mantivemos unha conversa. Vicente, supoño que moitos o coñecedes, pero eu non tivera nunca un trato directo con el e resulta un gran conversador. Non para nunca. Se unha cousa pídelle outra, logo, posteriormente, tamén vive unha conversa telefónica con Bernardo, que está con Bernardo Mai, pero xa un pouco tardía porque o libro xa estaba na imprenta, non? Se non, pois, o único que podería era poñer alguna dúbida máis en algúns aspectos da historia do Teatro Estudio, pero, bueno, seguro que non lo conta el logo. Logo descubro tamén que, bueno, o epílogo descubro porque eu non coñecía as orixes teatrais de Eduardo, coñece Eduardo desde hai moito tempo, pero non tiña ese dato de onde empezou, como comezou, con quen traballou. E resulta que considera a relación que tivo con o Teatro Estudio e con Alfredo Set como unha das aprendizaxes que lle marcaron un pouco tamén a súa vida teatral, que non é curta. Para falar de Eduardo tamén teríamos que... Outro libro. Ou varios. Ou varios. Yo pequeno. Ben, descubro que dentro deses 100 persoas que pasaron polo Teatro Estudio hai un grupo de mulleres que nos anos 60 se dispoñen a montar, a traballar de actrices para montar espectáculos e textos de vanguardia naquel momento. E digo, pero isto non é o habitual, non é o habitual. Entón eu
denominei un pouco ese grupo de mulleres como o núcleo duro do Teatro Estudio, porque me parecía que tanto Lolo Linos, que non tiña, digamos, presenza como actriz nos espectáculos, era unha das persoas que ideara, que estaba no fondo das cuestións, que propuña aqueles textos para facer, que procuraba actores, conta o Vicente Araguas, dice, non, eu entrei en Teatro Estudio porque Lolo Linos, que era amiga da miña tía Felisa, me invitou a ver se quería. Claro, efectivamente, o traballo de Lolo debeu de ser impresionante, aínda que non saíra nunca en escena como actriz, a non ser por unha tentación que lle propuxo Eduardo, que a veremos mañán, nunha película que recuperamos, que mañán se estrea en estrela absoluta como un colofón de homenaxe ao grupo do Teatro Estudio. Pero bueno, deso tamén pode falar Eduardo máis adiante. Aí estaban Lolo Linos, Laura Landeira, que eu nunca escoitei, pero din dela que tiña unha voz prodigiosa. Recoñeceo Xesús Alonso Montero, que lle fai unha pequena nota no momento do seu falecemento, que coincide mentre eu estou tecleando o libro A historia do Teatro Estudio. Accedo a esa noticia de Xesús Alonso Montero, que me comunica que faleceu. Bueno, eran moitas emocións, non? Paco, para un pouco, que isto, pues bueno, estaba Piqui, Mari Carmen Bernal, Necha Díaz, Clara Santos, Isabel Grandal, que está hoxe con nos aquí, ou Lola Sandino. Estas mulleres, dunha forma ou doutra, están en case todos os espectáculos, ou na maior parte deles. Eso quer decir que eran amadoras e militantes e formaban equipo con Loloi e con Alfredo Set. Había actores tamén, pero o das mulleres é a telo en consideración, basicamente. Entre os actores estaban, que se repetiran, digo, non nos vou citar a todos, pero era Genaro Areal, Javier Fuentes, Joaquín Lens, Jaime Cajiao, o pai dun compañeiro meu do teatro, Círculo de Perdío, simplemente 4 anos despois, ou 5 anos despois de que desaparecera o grupo Teatro Estudio, Gonzalo, eu e outra xente, Mabel Rivera, Elina Luaces, estábamos a facer teatro no Círculo de Perdío, e o fillo de Jaime Cajiao, gran actor, dice, non o digo eu, dio o director, Alfredo Set, nunha entrevista, que tamén foi director de teatro dirixido a un espectáculo, decían que actuaba, que era un actor fenómeno. Eu tive a sorte de coñecer e de ter como amigo ao seu fillo, cousa que agradezo. E tamén Juan Daniel Araoz e Carlos da Pena, con quen contactamos a través de Ángeles Seoane, que vive en Madrid e que estaba encantado de que Ángeles conseguira localizalo, falar con ele, estiveron de conversa durante un bo tempo, unha hora e pico, creo, e, bueno, Ángeles vai facer chegar un libro, dado que a ele era prácticamente imposible asistir ás xornadas de homenaxe polo desplazamento e pola idade que ten, non? Pois o Antonio Aneiros ou Juan Casanova, que tamén foron actores, ou mesmamente Juan Antonio Blanco, que participou en algúns espectáculos, e Juan Antonio Blanco, eu teño a intuición de que foi, digamos, o primeiro ou dos primeiros directores do primeiro Teatro Estudio, dunha etapa que non temos datos, que vai desde o 57, como poñen eles naquel folletiño, ata o 62, que é cando temos a primeira montaxe de Cuarto de Estar, unha magnífica crítica de Xoana Torres. Nese primeiro Teatro Estudio creo que tamén estaba Xoana Torres. Bueno, son moitos, como vedes, moitos datos para intentar
concentralos nun texto e publicar un libro con todos eles que sexa un pouquiño de interese. Eu pretendín darlle certa fluidez á narrativa para que non quedara solamente na frialdade dos datos que se montan, que teñen o seu interese, sobre todo o interese do repertorio que o grupo montou e que merece, penso eu, un estudo incluso máis profundo, pero xa un estudo literario para ver que textos eran os que se montaban. Sen máis, o repertorio para vermos un pouquiño o nivel dos espectáculos que montaban era no 62 el cuarto de estar de Graham Greene, gran amante de Galicia, que tivo moito contacto con Galicia, que moitos de nós non o sabemos, pero que tiña amigos no Mosteiro de Oseira e que hai un roteiro que identifica o paso de Graham Greene por Galicia. Bueno, era un dos espectáculos do 62 era el cuarto de estar, non? No 63 xa montan 3 espectáculos: El abogado del diablo, de Morris de Lancelot West, Proceso a Jesús, de Diego Fabri, no que actúa La Gaviota y La Gaviota de Anton Chekhov. No 64, La casa de los 7 balcones, de Casona, y Mirando hacia atrás con ira, de John Osborne. No 65, El zoo de cristal y Un viaje de un largo día hacia la noche, de Eugenio Ney. Y tamén El cianuro solo con leche, de Juan José Alonso Villán. No 66, El malentendido, de Camille. De Camille pretendeu, tiña a idea de montar tamén Alfredo Set en Calígula. Creo que non chegou a facelo, pero sí que o anuncia nunha entrevista, porque creo que previamente veu un espectáculo do Calígula que puxeron no Jofre. Volve a revisar a O'Neill con Antes del desayuno e Jinetes hacia o mar, de Sinch. Logo se montaría tamén nese mesmo ano Historia del Zoo, Ligazón, un grande espectáculo que o Teatro Estudio leva a Coruña ao concurso e resulta que gaña 5 dos 7 premios que convoca o certamen. Claro, estamos a falar de un espectáculo que tiña que estar moi anotado. Claro, o mozuelo era Peña María, creo que era e era Elina Lise, porque tamén montou ese espectáculo co Centro Dramático Galego, e era Laura Landeira, o sea, imaginade a Laura Landeira e Peña María, que é un galán que, bueno, debía de cautivar paixóns, non? Ben, pasamos ao 67 e anuncian que queren ensayar un Oscar Wilde, El abanico de Lady Windermere, pero non temos datos de que se chegara a estrear, non? Pero no 67 xa, 10 anos de trayectoria, o grupo pensa que xa está preparado para ser teatro de cámara e desvincularse do Instituto Concepción Arenal. Creo que é un ano fatídico para o Teatro Estudio, porque estrean ese mismo ano unha obra de teatro épico, La mujer judía, de Brecht, de teatro pánico, Oración, de Fernando Arrabal, e unha terceira obra de teatro absurdo, escena para 4 personajes, nun só paquete. Fan un paquete con cosas. Sí, claro. Bueno, e tan só 20 días despois de estrear iso, deciden facer unha homenaxe a García Lorca e facer unha lectura de poemas, un recital que incluía Romancero Gitano, non sabemos se todos os versos ou só algúns, e llanto por Ignacio Sánchez Mejías.
que foi un antes e un despois no Teatro Estudio, porque seguramente Bernardo ten máis algo, eu non estaba ali, pero aínda hoxe hai xente que está a favor de que o recital se produciu e outros que din que non. Fose como for, don Victorino, que era a alma mater do Teatro Estudio, o ideólogo do Teatro Estudio, que foi como amante do teatro, tiña unha situación privilexiada, tiña alumnos, unha asociación de exalumnos, un paraninfo no seu centro, tin mesmo que fora dramaturgo, pero non se lle coñece ningún texto escrito por ele, ou eu non o coñezo, e resulta que consigue facer unha compañía, un centro dramático local con este repertorio, residente no instituto masculino, e darlle, digamos, rienda suelta a súa paixón, ao seu amor, ao teatro. A mí pareceme unha idea fantástica, difícil de conseguir hoxe, mesmo unha residencia. Non sei a xente que se dedica profesionalmente ao teatro se ten esa posibilidade, pero dificilmente. E estamos a falar de hai 60 anos aproximadamente. Ben, fose como for, ese ano don Victorino pide o traslado, fan un homenaxe, representan Ligazón e tamén Farsa del Mancebo, que casou con Mujer Brava de Casona, e o director decide montar un gran espectáculo, unha colaboración excelente, que é a Medea de Anouilh. A colaboración excelente, ademais dos propios actrices e actores do Teatro Estudio, ven de fora. Trae un actor dun grupo de Bilbao e outro actor do grupo que viña de colaborar en dos espectáculos co grupo de Litea, que veu resultando un dos directores do Centro Dramático Galego, e xa temos dous con Eduardo, que foi o primeiro, e é Eduardo Puceiro Llobo. E ese é o último espectáculo que representa Laura Landeira, porque decide deixar o teatro por unha cuestión máis importante para ela, que é casar. Era incompatible. É unha decisión que tomou ela. Bueno, as cousas están aí, cada un que faga a súa. Claro. Non me casou. Laura despídese. Laura despídese do Teatro Estudio con un gran espectáculo e con un gran papel. Eu lembro unha Medea dirixida por Eduardo, interpretada por Luma e por Elina e por Cándido Pazón, magnífica. E despois de ver aquele espectáculo de Eduardo, se me gustaba o teatro, axo non. Bueno, neses intres da última etapa de Teatro Estudio, chegan a Ferrol Eduardo e Luma, que regresan, veñen de Sevilla. Eu de Sevilla, ela estaba aquí. Ela estaba aquí. Era ferrolana de Pro. E resulta que desde a Escola de Peritos, onde estaba cursando o primeiro de carrera de Inxenieros Navales, Eduardo, Inxenieros Técnicos Navales, Inxenieros Técnicos Navales, Escola de Peritos, que dicíamos aquí, que todo o mundo lle chama igual. Pero a palabra técnica era técnica. Bueno, pois deciden, para xuntar algo de diñeiro para facer o paso de Ecuador, montar un espectáculo e que lle o dirixa Alfredo José. Hai pouco recibimos unha foto no WhatsApp que montamos para coordinar estas jornadas, onde aparece o grupo completo. No libro hai algunha foto do espectáculo, pero o elenco completo chegounos un pouco tarde e non puido entrar. Chegou agora. 30 personaxes. A ver que centro dramático monta iso. Bueno. E era para sacar cartos para... E era para sacar cartos, claro.
Bueno, entón, montan nuestro pueblo de Thornton Wilder que anuncian con uns magníficos carteles que facían os actores e actrices do grupo. Aquí está Elina, que fixo un que sae reproducido como unha mostra do labor que era entón para as actrices e os actores, que ademais de actuar había que facer cartelería e sair a pegada pola rúa. Pois sí. Entón, ese é o último espectáculo que dirixe Alfredo en Ferrol. En Ferrol non dirixín máis, pero a partir de aí do 68, nos 70 comeza de axudante de dirección en Madrid con Miguel Narros no Teatro Español, e ten varias colaboracións con Narros, pero logo xuntase nunha asociación teatral que se chamaba Colectivo Alforjas, e aí Alfredo continúa facendo teatro durante 20 anos máis. Non temos moitos datos do seu repertorio, porque é moi difícil, porque no centro de documentación non ten unha voz propia Alfredo como director de teatro. Si aparece como axudante de dirección de Narros e de tal, pero un pouco máis. Alguén ten que facer. Alguén ten que facer o traballo sucio, que decía. Ben, e no 69 xa Eduardo Alonso con outro profe do instituto, con Fernando Borlán, no propio instituto, pero que estudiades, montan las suplicantes, e aí entra Elina Luaces, que xa estaba en noso pueblo, Luma e Margarita Lodeiro e Torrente. Queiroa, sí. Ben, aí podemos quizás dar por finalizado o proceso do teatro estudio e a relación do teatro co Concepción Arenal, pero nese xerme que deixara o xermolo de Osede do teatro estudio nace da man de Eduardo Luma, Garrizábal e algún outro, Pequeño Zoo colle a testemunha e así o expresa no seu primeiro documento de declaración. Pequeño Zoo, antes Teatro Estudio, estamos para facer un tipo de teatro que tamén se reproduce, creo que pola súa importancia, no libro. E aí empeza xa outra película, ademais da que vamos a estrear mañana. Que temos entón con o grupo do Teatro Estudio? Pois un centro dramático local do mellor estilo francés, que seguramente viña traído por Juan Antonio Blanco, que era profesor de lingua en castelán en Francia. E entón importa para aquí, antes que o fixera o PSOE na etapa que goberna, a primeira etapa que goberna na Moncloa, que empeza a crear os centros dramáticos regionais, Ferrol, e ademais contanos así nunha das entrevistas, xa tiña o seu propio centro dramático local, un modelo traído directamente de Francia a Ferrol. Ben, temos un repertorio de vanguarda, como podemos ver, temos un elenco excepcional e un equipo técnico capaz de producir, como se pode ver nas fotografías que eu refixen para que se vira na súa grandeza as escenografías que podían facer, e un grupo de actores e actrices, bueno, actrices non, pero actores que procura unha cuestión importante que lle rodaba a todos e que Alfredo intentou inducir a xente, que era a profesionalidade. Fernando Vivanco, Carlos
Pena ou José Luis Peñamaría marcharon para vivir do teatro fora, igual que marcharía Eduardo co Teatro Zoo, que marcharon a Madrid intentando buscar unha profesionalización. O sea, adiantámonos un pouco ao que o teatro galego pediu un pouco máis tarde, non? E, bueno, con isto eu quero cederle a palabra a Eduardo para que nos conte tamén alguna das súas cousas e abrir un pouco o debate ao público para enriquecer este proceso de poñer en común a nosa historia. Moitas gracias. Ben, pois continuamos entón con o grabador. Moi ben, moitas gracias. Bueno, antes de nada, eu quería decir algo que xa se dixo todos os días, pero hai que dicilo, e é que hai que agradecer enormemente a Paco Oti o seu esforzo de poñer en letra o que se fixo en feitos. O agradecemento ten que ser moi grande porque é unha labor fundamental e importantísima. Se non existe o relato, non existen os feitos. Pasa o tempo, desaparece todo. E solamente cando existe o relato, aínda sin feitos, é cando se mantenen as cousas. De modo que moitísimas gracias, Paco, polo teu esforzo. É fundamental poñer as cousas en papel, contalas, explicalas, incluso analizalas, e debatilas, rememoralas, traelas de novo, porque efectivamente tiveron a súa importancia e explican tamén, de alguna maneira, como son as cousas agora. E ademais, personalmente para mí, te teño que agradecer moitísimo que escribiras este libro, porque me fixo reflexionar sobre a miña carreira máis do que debería reflexionar, porque isto de reflexionar sobre as carreiras se fai ao final e eu máis ou menos por principio, pero o libro obligoume non só a reflexionar, sino que tamén a buscar fotos que me pedías, documentos que me pedías, e todo iso me tivo obsesionado e me sigue tendo obsesionado, porque ainda sigo a traballar no caso da película, por exemplo, ainda seguimos a traballar en aspectos deses momentos, e todo pola tua culpa. É dicir, non sei se agradecer, pero sacarme das miñas historias que xa teñen o seu rollo encima. Ben, entrando no tema, pero sí que quero volver a insistir. Necesitamos os relatos. O teatro galego necesita ser relatado desde o principio, e gracias aos que estades en esa labor. A ti tamén xo digo, Carlos, aos dous. É fundamental, e de repente o feito de estruturar os relatos consolidan e non só consolidan, sino que abren portas, dan camiños, entendes cousas, e te atopas contigo mismo e cos teus, tantigo. E é importantísimo. Efectivamente, eu cheguei a Ferrol no 67, finales do 67, con 19 anos para estudiar. Viña de estudiar arquitectura en Sevilla, pero canso de que me suspenderan en dibuixo artístico os 2 anos que estive ali. Aproveito absolutamente todo de golpe, cousa difícil, unha carreira bastante complicada como era a arquitectura, pero me suspendían, e nos suspendían moitos, en dibuixo artístico, porque os profesores eran os arquitectos da cidade, as familias máis importantes de arquitectos da cidade. A figura importante era profesor e catedrático, sobre todo de dibuixo artístico, e aquello era realmente unha carreira que era de herdanza. Se non eras desas familias non ibas a aprobar nunca. E eu, que era bastante listo, ainda que era moi pequeno, dime conta enseguida e se teño que facer outra cousa, porque aquí non me van a ter así.
E entonces, como o pai díxeme, por que non estudias unha carrera curta que sale dos 2 anos en Sevilla sin sacar nada adiante e que esté cerca da Coruña, da casa, en Vigo hai industriais e en Ferrol hai ingeniería técnica naval, que son 3 anos. Bueno, pues esto sí que me navalo e os barcos, pues vamos a... E con esa irresponsabilidad con que se deciden as cousas aos 19 anos, cheguei aquí. Eu xa tiña certo interese no teatro, fixera teatro aficionado moi pouco no verán, en Tespis, con José Redondo na Coruña, en fin. E, efectivamente, aos poucos días, prácticamente aos poucos días de chegar á escola de ingeniería técnica, que estaba nun ala que cedera ao instituto, apareceu un cartel dicindo que o delegado da escola, que era Suso Vivanco, o delegado general da escola, convocaba que quixera que se apuntara para facer unha obra de teatro para o viaxe fin de estudios, que iba a dirigir Alfredo Sec, que era o director de Teatro Estudio. Todo aquilo a mí me sonaba chino, pero a mí, como me gustaba un pouco o teatro, me parecía que podía, a mí, tiña planta, falaba así, apúntome. E aí coñecín a Alfredo Sec, foi a miña desgracia. Porque, vamos a ver, en aquel momento seguramente, agora que en estas xornadas estuve escoitando as cousas que pasaron con Victorino, en ese momento, efectivamente Alfredo estaba nun punto un pouco cansado, un pouco desilusionado da cidade, de alguma maneira, ahora que empeza a entender agora a súa actitude hai 60 anos. El de carácter, a parte é unha persona moi inteligente, de carácter é moi cáustico, sempre tiñamos unhas frases e unhos comentarios demoledores, en unha frase era capaz de explicar claramente o que veía e o que sentía respecto a algo, non? E entón empezou a dirixirnos e eu vin que ali había máis cousas que o teatro explicaba máis cousas que pasalo ben. Empezabase a explicar a vida a través do teatro, non? E iso empecé a aprender o de Alfredo. E eu sí recoñezo que no fondo da miña carreira, Alfredo, se se pode falar dunha figura que fora o meu mestre, ese sería Alfredo Sec. Seguramente él non o diría, porque foi moi pouco tempo a relación que o tempo que estivemos esa relación, porque él xa no 68, finales do 68, marchou para Madrid, prácticamente, é dicir, foron casi non chegou ni a un ano, pero foi un ano intensísimo. Nos juntábamos, aparte de ensayar no nuestro pueblo, nos juntábamos absolutamente todas as tardes a falar de teatro con él e con os linos, que viña moitas desas xuntanzas, e nos juntábamos varios, non só eu, sino varios que estábamos ali, e él nos falaba de teatro, nos falaba das súas preocupacións, do seu interés, de como se debería entender. A mí xa me dixo enseguida, tú de actor non, tú lo que debes ser de director. E eu dixo, pues ten razón, porque actor si os actores tienen que perder un papel que non hai forma de aprender. Enseguida calou o tema, e efectivamente non o duvidei, sí, eu teño que dirixir porque a mí me gusta controlar todo. E entonces a única forma de controlar todo é sendo director. Si eres actor, te que pa aquí, pa ali, pa ali, pa aquí, por qué? E damos fe que dirigía. Sí. Entón, pero, claro, es que ahora é moi fácil entender un director de escena, pero hai que saber que é un director de escena. Eu sei que o meu concepto de director de escena é o que me enseñou Alfredo Sec, claramente. Eu aprendi logo outras cousas ao longo da miña vida, por exemplo, en Madrid, cando estive que enseguida cheguei traballamos dentro da liña do teatro independiente, entendí o teatro como servicio á sociedade, como un servicio á sociedade, pero con Alfredo entendí o teatro como un proceso de creación. Por eso son seguramente dos poucos directores que ten moi claro o que significa a creación dentro do teatro e dentro da arte en xeral, porque non só nos falaba de teatro, nos falaba de arte, nos falaba de todo. Nos obligaba a ler
os libros que él consideraba que debíamos leer. De certo, o conto varias veces. En aquel momento él estaba empezando a traballar sobre Bertolt Brecht, a analizar as obras de Bertolt Brecht, e nos obligaba a leer os textos de Bertolt Brecht. Oye, bueno, obligar, que nos recomendaba, lee isto, outro, e mañá falamos de que te pareceu, que non te pareceu. En fin, foron unos meses intensísimos. Eu era unha esponxa absorbendo todo, e moitas das cousas que agora son se debe a ese momento, a esos momentos. Insisto, foron poucos meses na vida, nunha vida de 70 e moitos anos. Parece que poucos meses que de repente condicionan e tinxen absolutamente todo. E eles enseñou e eu entendí enseguida que a posición dun director, dun creador, era inicialmente unha, e parece así, unha posición egocéntrica. É dicir, que tratas de expresar o que tes, tratas de buscar os límites e romper, e rachar con eses límites. E iso o entendí moi ben, o me explicou moi ben porque entendí, e logo no proceso da miña longa trayectoria artística, que sempre conservei isto, non me atopei con xente que entendera isto, non me atopei con moitísima xente, con moi pouca que entendera estes procesos, e que o proceso de creación é un proceso de cuestionamento do ser, da existencia dun mesmo, non? Este concepto de egocentrismo, de que se parte do centro dun mesmo, é un concepto que eu aprendín del, pero aprendín máis cousas sobre as artes escénicas. Aprendí que o director era o responsable de todo, de absolutamente todo. É dicir, que podería haber un escenógrafo, pero se a escenografía era mala, a culpa era do director. Podría haber un actor que se equivocaba ou que decía mal unha frase, pero a culpa diso, no fondo, era do director. O director era o responsable absoluto. Pero tamén, e isto en aquel momento non era un concepto que non se manexaba, e ele o manexaba, era realmente o creador da posta en escena, do teatro escénico. Eso aprendí tamén dele. Logo me atopei con máis xente que en Madrid, cando cheguei a Madrid, outra xente tamén decía o mesmo. Pero eu o aprendí del e quedoume. E tamén aprendí del cousas que agora eu, posteriormente, aportei ao teatro galego e están incorporadas no teatro galego. El decía, por exemplo, en Madrid ensayar non o consideran traballo, consideran que é preparación para o traballo, pero que realmente o traballo é a representación. Non, ensayar tamén é traballo. Tamén é traballo. E como é traballo, se debe considerar traballo. E iso o tive moi en conta. E cando cheguei a Galicia de volta de Madrid, que pasei por Madrid e vi que efectivamente entendían os ensayos como preparación para o traballo e por tanto non había que pagalos, si pagaron unha dieta e tal, pero non había que pagalos, incluso ni siquiera no teatro institucional, que se pagaban solamente as funcións, que era realmente o traballo. Cando eu chego a Galicia e monto o centro dramático, se pagan os ensayos porque é traballo. As representacións e os ensayos, todo é traballo. E tamén aprendín del que realmente o proceso creativo fundamental no teatro é o momento en que o espectáculo se relaciona con o espectador. Se non hai espectador, non hai teatro. Eso tamén o aprendín del. E todo iso me acompañou, lógicamente, afortunadamente, algunhas cousas sí, pero moitas non, pero bueno, algunhas sí, contrastei con outros que pensaban tamén o mesmo, pero eu todo iso aprendí en eses meses, escoitando, discutindo, debatindo horas e horas con Alfredo Seu. Entonces, a súa influencia en ese momento era moi grande, non só a mí, sino en todos os que estábamos en torno a él. E era tan grande que ningún de nós, iba a dedicarse ao teatro. Facíamos teatro porque nos divertía, algúns incluso decían, e con razón, facemos teatro porque hai nenas e así ligamos. E sí, e ese era. E o concepto de profesionalizar, ainda que logo me atopei con outra xente de Coruña e tal en Madrid, que tamén se querían estaban ali para profesionalizarse, era dele, non era de outros, era dele. El tiña este concepto, é dicir, Teatro Estudio era unha compañía aficionada, pero él, a mí me meteu na cabeza a idea de que había que si querías facer teatro e comprometerte con o teatro, tiñas que profesionalizarte, e que
en ese momento histórico, para profesionalizarse non se podía uno quedar en Ferrol, tiña que irse en outras partes de Galicia. Logo supen, se falaba tamén de Madrid, Barcelona. El non, e eu tampouco, porque eu, o que decía, había que ir a Madrid. Era o centro do teatro e había que pasar por Madrid, non necesariamente quedarse, pero pasar por Madrid unha temporada para empaparse e profesionalizarse. E ele o chamaba, o conto logo na película, porque ele o chamaba así, dar o salto mortal a Madrid. Hai que dar o salto mortal a Madrid. O sea, hai que arriscarse a deixar o que teñas e irte a Madrid a profesionalizarte. El o fixo, logo os linos foi con eles tiñan forma de facelo, porque organizaron para que non fuera tan mortal o salto, pero outros vimos o salto mortal, deixamos todo, marchamos a Madrid. Outros eu, non sei se, eu, Amadeo Torrent, non sei que, os que estábamos en torno a él, fixemos o que nos dixo que había que facer, e marchamos a Madrid por incitación, e nos decidimos a ser profesionales por incitación de Alfredo José, sin ningún género de dúbidas. Por iso, en ese momento, cando chegamos a Madrid, nos sentimos absolutamente herdeiros de Teatro Estudio, absolutamente. É dicir, para nós, que non traballáramos no Teatro Estudio no seu momento clave, ainda que nas suplicantes e en nuestro pueblo firmose como un espectáculo de compañía, entendíamos que Alfredo José nos había inoculado ese veneno e que respondíamos a esa situación. Ben é verdade que cando chegamos a Madrid collemos camiños diferentes. Eso tamén é certo. É dicir, él deu o seu salto mortal ao teatro institucional, iba a ser axudante de dirección de Narros, e eu, cando chego ali, teño 20-21 anos, entro de chego no teatro independiente, no teatro contestatario, por decirlo así. Entonces, él sigue polo teatro institucional e eu ando con Grotowski, o teatro pobre, o teatro popular, as folgas, as carreiras diante dos grises, esas cousas. E sí que alguna vez tivemos contacto en Madrid, nos quedamos para falar e tal, pero, bueno, a primeira vez que eu chego a Madrid, isto sí que ten a súa anécdota, chamo a él e le digo, venga, que estamos ensayando en el Teatro Español, ven aquí, vienes al ensayo y tal, y logo vamos a tomar algo despois do ensayo. Bueno, cheguei ao teatro, meterme dentro, estaban ensayando unha obra que facía anos había recibido o premio Lope de Vega, que se chamaba Los Niños. E el premio Lope de Vega tiña entre as súas bases que o premio Lope de Vega era un premio do Concello de Madrid e o Teatro Español é do Concello. Entón, tiñan a obriga inicial de montar os premios no teatro. E este premio deste texto de Los Niños eran unha actriz e un actor jovencísimos que estaban no escenario e baixaban unhas pancartas con fotos de guerras, de mortos de guerras, de bombardeos e tal, unha cosa así moi moderna dirixido por Narros. Non se estrenou, foi prohibido o estreno eso. E eu vino a unha actriz que cantaba unha canción no espectáculo, unha actriz novísima e que cantaba divinamente, e ao salir le pregunto a Alfredo, oye, ¿quién es esa actriz que está aí? Dice, se llama Ana Belén. O sea, que estaba no montarse Ana Belén con 19 de 20 anos tenía en aquel espectáculo traballando no español. E logo a censura non permitiu que obra estrearase. E tiven algún contacto con él, pero xa nos movíamos, porque claro, é difícil explicar a relación que había en aquel momento entre o teatro, digamos, comercial e institucional e o teatro independiente, pero eran enemigos acérrimos, sobre todo os del teatro institucional e comercial ni miraban para o teatro independiente, pero os do teatro independiente eran os nosos enemigos, estábamos ali para quitarlos de medio. E claro, él estaba con eses e eu estaba no bando enemigo, ¿no? E a última vez que atopei con Alfredo, xa moitos anos despois, seguínlle un pouco
en aquel momento, así, sí que montaron círculos, algunhas obras que montaban, sempre estaba un pouco pendiente, e sempre estaba tamén nos repartos como dramaturgia, como tal, en los libros. En algúns. En algúns, sí. E xa anos despois era eu xa volver a Galicia. Nos pasamos unha década en Madrid preparándonos, no fondo, e volvemos a Galicia cando, con este concepto de profesionalizarnos, que Alfredo meteume a mí e eu metinlle aos que estaban comigo nas veas e que eu atopei que outros tamén non tiñan cando cheguei a Madrid. Volvemos a Galicia cando pensamos que se pode seguir esa profesionalización en Galicia. Bueno, en Galicia, como sabedes, tocoume en algún momento montar o Centro Dramático, e sendo director do Centro Dramático, que tamén foi poucos meses, afortunadamente, sendo director do Centro Dramático, atopeime con Alfredo un verán na Coruña e díxome, e o vi aínda máis desencantado de cando coñecín de Ferrol e da sociedade de Ferrol. Sí, díxome que non viña nunca por Ferrol. Pero Alfredo, como non sei por Ferrol? Vou veraneo en Pontevedra e se non estou en Madrid. Bueno, xa que díxome o conto no libro, díxome, xa sei que eres o director do Centro Dramático, e iso que de coña, sabía perfectamente que era un Centro Dramático. Para que sirve? Para hacer un Centro Dramático en Galicia, para potenciar o teatro galego, tío, para que va a servir? Pues como de Madrid, pero en Galicia. Le entra hasta el paño. Le conté toda la historia y me miraba sonriendo, muy bien, diciendo, no va a servir para nada. El mismo tiene razón. Esa foi a miña historia. Eu, efectivamente, teño que recoñecerlo con uns meses intensísimos e non pensara esta dependencia, por así decirlo, dos meus coñecementos, pero son coñecementos máis que coñecementos como tal, posicionamentos éticos ante o teatro, ante a creación. En eso son fillos de Alfredo Seo e, por tanto, de Teatro Estudio. Nada máis. Pois, como dixemos neste momento, abrimos agora unha quenda libre de intervencións para continuar comentando estes asuntos que saíron. Bueno, eu quería ser a primeira, porque non conocí Teatro Estudio, e quero agradecerle de corazón a Oti que fixera ese traballo tan impresionante, tan intenso. A mí, a verdad, que me afectou un pouco a cabeza, cando li, porque claro, tanto nome. E logo me gustou moito o que dixo ao final, de que en todas as bisbarras de outras cidades tiñan que facer unha investigación sobre o teatro afeiçoado, que hai, que houbo, que eu tamén sei que houbo. Pero, bueno, agradecerse de verdade, de corazón, ese traballo. Para mí foi un placer. Gracias. Facémolo todos. Gracias, Carlos. Voy a ser muy breve, pero quiero hacer 3 apuntillos rápidos. Algunos ya lo habéis apuntado vosotros, que es que hay que continuar la investigación. Curiosamente, ya después de haber publicado el libro, conseguimos en el día de la jornada de los chicos de la prensa aclarar 2 nombres que no tenías de los firmantes de las crónicas sobre Teatro Estudio, que uno era Valle Romero y otro Andrés París. No conseguimos la G no la conseguimos. Luego quiero hablar un poquito sobre la figura de Alfredo Oset. Es una figura muy desconocida, a pesar de que, porque curiosamente su vida no es muy conocida. Es un chico procedente de una familia conservadora, hijo de militar, que llega después de la carrera, vencedor de la guerra, y
vuelve por destino de su padre, coronel de infantería, yo creo que mandó el regimiento de aquí de infantería, y de un ambiente conservador, es un hombre con esas inquietudes teatrales que es capaz de poner en escena lo más vanguardista de aquella época. Y con respecto a la intervención de mi buen amigo Eduardo, del que fui testigo ocular de su trayectoria en esos años y que iba a disfrutar, iba a los ensayos a verlos cómo actuaban, y que conservo todas las notas, mis artículos de prensa y las entrevistas a Eduardo las conservo con mucho cariño, pero ese testimonio que habías dado tú sobre esas anécdotas de Alfredo Osset y lo que aprendiste de él, eso hay que plasmarlo, eso lo tienen que recoger ellos para que la figura de Alfredo quede documentada y por escrito, como tú bien señalabas, Eduardo. Esa es mi pequeña aportación. Gracias. Gracias a Paco por su labor como investigador que soy. También sé que es un trabajo arduo, duro y pesado. Enhorabuena, Paco. Aquí todo el mundo debataremos. Sí, por favor. Perdonad, pero tengo una voz para as condicións. O Instituto Luis Berenal representou na década dos 40 en adiante unha especie de base cultural. Eu empecé o bachillerato nos anos 60 e acabei nos 67. Entonces eu colaborei en un estudio na primavera dos 66 e todo o curso no 66 e 67. E a mí levou Mario de ser curioso e con os del Rei Fernando Campo partillábamos un amor ás arañas. Porque tirábamos arañas. Eu quería arañas do seixo e arañas do campo. Arañas. Arácnidos, Sí, unha cuestión bastante importante que interesou moito a esposa de Pedro Vitorino, Blanca. E a mí, o chegamento ao outro estudio foi, curiosamente, pola miña amistade con Vicente Alves. E entrei nun período de casi máis, esa casi de máis, e acabei justamente pouco despois da lectura de López. Digamos, acabou o curso e o outro estudio aprendeu-me moito a mí expresión corporal e permiteu posteriormente, xa Santiago, conocer a miña muller estaba no doutor de teatro. Eu ali estaba non vou decir moito por esta línea, normalmente estaba no colegio de San Agustín, entón con Vicente Araguas, con Gonzalo Moscoso, etcétera, montamos unha cosa que se estaba medio montar aquí, non recordo o título de Abalada. E despois, con PPK, etcétera, estaba no mesmo grupo onde estaba Macame, tamén fixe un pouco ese teatro que abandoné porque tenía que ir a política. Quería centrarme para acabar na moita importancia que tiño para mí na formación que recibi na porque teño que recordarvos que non só é teatro estudio, sino que era que don Manuel Pérez de Alévalo tenía ambiciones musicales, música clásica, nos recreos, novelas e pastoras. Pois se decidiu que nos especie de clase escultura e quero subliñar a importante figura de Vitorino López, non soberbio, pero non era cultura. Eu sempre destaco que a mí, en sexto bachillerato e universitario, sempre a letras como era ademais, abriu un mundo porque falábamos de autores que non tiñan os libros. Falando de Las Botero, por poner un exemplo, para mí, un desconhecido, non viñan os libros. Estou falando de Silvio Ferreiro, que non viñan os libros, que están empezando. E o amor a Galicia tamén o despertou, por exemplo, de unha profesión completamente. Don Vitorino chocou moito con Alfredo Osset. Eran dos caracteres moi fortes. Don Vitorino veía todo, porque veía o instituto como propiedade súa. Ten un concepto patrimonial do centro, ¿no? De feito, vivía ali. E vivía, era un director que era capaz de buscarnos, cando faltábamos a clase, buscarnos por las rutas, para levarnos por un barrio. Entonces, eu fui un pouco alumno. Entonces, aí chocaba. E para concluir, entonces Alfredo quixo irse porque Don Vitorino non podía soportar que un seu fillo, como creía que era teatro estudio, se escapara. Pero o choque nos levou a eso.
a marcha do Vitorino. Eu, que fui un alumno de Arevalo e depois compañero de clase, investiguei moito a razón de que do Vitorino desertara Éfaro. Do Vitorino, un home arrogante, pensou que todo era permitido no nome da cultura. Ele non tiña relación con el entrarlo, non tiña relación con o Inicio de Viruejo, mandamos a unos, etc. Un home de dereitas, que partilhaba unha cultura completa xente. E entonces, no Vitorino decide montar, como ben sabemos todos, en la voz de Laura Landeira, unha lectura de poemas de García Lorca. E iso provocou unha reacción negativísima por parte de un mando da Guardia Civil, porque, en palabras literarias, o autor era non só comunista, sino maricón. Era literal, obviamente non é chico, non? Quería, por lo menos, que igual que o Consello de Guerra. E foron Arevalo e López Ramón, como vedes que era este señor, foron do Guardia Civil, foi do Guardia Civil, os que conseguiron que, por lo menos, non me fusilaran e facilitaron o traslado a Salamanca e a Doña Blanca. Eso me sucedeu exactamente. Pero eu recordo, en Vitorino, naqueles momentos, paseando por o instituto, de mudado completamente. Daban ganas de que se parecía que se iba a ver. E se acabou. Gracias. Gracias por tu testimonio. Compañero, gracias por tu testimonio. Yo fui testigo de para aquella época. Continuamos entonces. Felicitar a Paco Otti por este libro, por plasmar aquí la historia en este libro que quedará definitivamente para la posteridad de la historia del Teatro Estudio. O que te decía de que eu son depositario do arquivo de Torregrosa, pues, que foi o que humildemente ya aportei para o libro, pero a porta, pues pasoume todo, non sei por que razón, a mellor porque son 2 anos máis novo que pensou que iba a ter máis futuro comigo que con ela. Tamén se lle complicou estes últimos tempos por problemas de saúde da vida, cambiou de domicilio varias veces. Entón, mellor eso aproveitei, cataloguei todo, digitalicei, fixe un índice, aportei algunhas cousas, datei, porque tiña moitas cousas sin datar, é moi revolto. O datei, ordenei, busquei por a prensa, recortes de prensa e os engadí, e todas estas 2 carpetas que de Teatro Estudio non hai moito, hai pouca cousa, pero o que fundamentalmente é dos programas de man do teatro de Ferrol, en Ferrol, dos anos 60, 70, 80, 90 e incluso de Madrid, porque él se desplazaba moitas veces a Madrid e estaba aí unha semana e veía varias obras de teatro, entre os programas, e todo eso está catalogado e mañá lle faremos entrega ao Ateneo, grazas en nome de Torregrosa tamén por aceptarlo ao Ateneo, o entregaremos aquí en nome de Torregrosa, que é por problemas de saúde non poderá ir. No seu blog se chama agora non vai a quedar Cumbres por las cosas. Cumbres por las cosas. Ponendo en Google, Lo recibo puntual. Se le vai. E ten moitísimo escrito de poesía, de crítica teatral, moita, de recordos da súa vida e de Teatro Estudio. Ten as cartas de Picelda ou algo se titula, que son as cartas que ele escribía a súa familia no ano que estuvo preso, despois dos sucesos dos 72, estuvo na cárcel de Colonia 9 ou 10 meses preso. Entón, toda a correspondencia que ele mantiña coa súa familia está ali comentada, o sea que merece a pena entrar no blog. Últimamente escribe pouco, pero ver todo eso. Solo añadirte una cosa, que Pepe Torregrosa fomentó mucho más en mí cuando éramos compañeros en la voz de Galicia, el amor al teatro, cosa que le tengo que agradecer a Pepe por su compañerismo y por ayudarme en esto. Gracias a Pepe, se lo transmite. Se lo comentaron. Muy bien, gracias por todos estos testimonios. ¿Alguna otra intervención? Sí. Una curiosidad. Alfredo José me comentó de que era filho de militar. Realmente ese apellido, ¿de dónde ven? ¿De dónde ven? ¿De dónde ven? Vamos, él fue funcionario, ¿no? Los terrenales. Te doy un dato más. En el año 36 era teniente en este regimiento. De aquí, él
os coñecimentos de teatro de onde veñen? Non o sei, pero eu supoño que tiña cantidad de libros. Te digo que cando eu entrei estaba con Brecht e estaba lendo os textos e falaba con nós e entusiasmado, tens que ler este texto, tens que ler este outro. A película que poñemos mañan chamase As muletas, porque un dos textos que me pasa non son teatro, sino poemas, me pasa o poema de Bertolt Brecht Las muletas, en castelán, claro está, traducido do alemán. É un poema corto que a mí me impresiona moitísimo o trasfondo dese poema, e a película lle chamo As muletas precisamente por ese poema, que él me pasa para, mira, este poema que interesante, non sei que. Eu aquel momento, non o contei agora, pero eu aquel momento, sin sabelo, estaba, xa cando fago a película en torno ao ano seguinte, xa habíamos estrenado, e eu estaba entusiasmado co teatro, de repente, con Alfredo, xa descubro totalmente o teatro, porque xa comentaba que antes fixera alguna cousa, e entón eu non só quero ser actor, que pouco, efectivamente, quería ser director, pero quero ser director, quero escribir teatro, quero que se faga cine, quero facer todo a vez, e todo rápido, e todo xunto. E eu en aquel momento estaba traballando en 2 textos de teatro, porque eu dixen, joder, se isto de teatro é que un fale e outro conteste, eu me poño a él rápidamente. E estaba non sei se aparece, estaba primeiro facendo unha versión de Hamlet, empezando a facer teatro e xa con Hamlet, pero con versión, nada de que Hamlet de Shakespeare, que Hamlet de Shakespeare non van pepino, está interesante el personaje, pero nada más. Yo estaba haciendo una versión de Hamlet que fixen ensayos e alguna delas formou parte deses ensayos e non recordo a versión, pero sí recordo perfectamente como empezaba todo un coro sí, que era alrededor de Hamlet dicindo, Hamlet, que sombras de tristeza te cubren siempre, Hamlet, que sombras de tristeza te cubren siempre, modernísimo. Bueno, pero non coñecín despois, e estaba escribindo un texto, niños non hacer trampas, que como sabedes non se dice niños non hacer trampas, se dice niños non hagáis trampas ou non hacer trampas, pero nos queríamos meter o infinitivo porque nos parecía que matizaba millor o imperativo, que non queríamos que fora imperativo. E isto o debatí con Alfredo, vou poñer o infinitivo, que non, que está mal escrito, que non, por que non se va a poder escribir como quer escribir? Hacer trampas, ese infinitivo non me gusta, porque es excesivo, e hagáis trampas es un pouco blando, unha cosa intermedia, hacer trampas, esa é a palabra, e aí quedou. Está negro sobre blanco. E aí quedou. Bueno, ese texto, consultado con él, analizado con él, eu conservo as copias, que xa o contei alguna vez, que olían a amoníaco porque non existían entonces as fotocopiadoras. As fotocopiadoras apareceron cando eu cheguei a Madrid. E cando eu cheguei a Madrid ainda estaban as ticos, pero él tiña un aparato para reproducir planos e no aparato para reproducir planos fíxome as copias do texto que él se levaba para corregir, para mirar, para tal e para repartirlo entre os actores que íbamos a montar esa obra, que a ensayamos en unha primeira versión en ese mismo verán, xa casi sin Alfredo, xa dirixínsalo directamente, en lo que traballaba, que ainda non se acorda, Vicky Taibo, que facía un papel de a nai do rei. Amadeo Torrente era o rei, Vicky Taibo era a nai do rei, no, tú non estabas, no, tú ainda non naceras. Xesús Vázquez facía o conselleiro, estaba Guillermo, que facía un mensaxeiro, e queríamos estrenala primeiro no instituto, non nos deixaron. Algo que seguramente ten que ver con o que contabas ti, non quixeron saber nada. Quisimos estrenarla no Teatro Jofre, tampouco nos deixaron. E o único sitio que nos deixaron estrenarla foi nos sótanos da Domus. E o estrenamos nos sótanos da Domus.
cheo de xente, hasta bandeira, puxemos sillas, porque ti non traballabas, Elina, pero ti non traballabas, te tería castigada porque te reías tus ensayos. Non traballabas. Se lo sabe todo, o sea, lo recuerda todo, cuidado. Ese texto o debatía día a día conforme iba escribindo con Alfredo. O sea que sí, foi un tutor absoluto durante ese tempo. Pero realmente pensas que era una autoridad. Sí, yo pienso. Penso que sí. Yo creo que sí, también. Penso que sí. Aquel O tempo apoyo, de Ferrol, o apoyo de Lolino. O apoio dos lorinos e seguramente como de o francés, o non, profesor francés. Con Blanco. Claro. Con Blanco. Él traballou os primeiros anos con Blanco. E ele me falaba que, por certo, levaríase mal con Vitorino, pero eu non coñezo. No, había unha tensión. Sí, seguramente, porque Alfredo tiña un carácter moi forte. Don Vitorino tiña, como decía, o sentido patrimonial sobre o instituto e estabas utilizando o instituto para a súa sociedade. Por tanto, eu teño que, decía, yo tengo que opinar sobre o que sea. Sí, e Alfredo tiña un carácter tamén moi forte, tiña moita personalidade. Pero eu recordo, eu non coñecía a Vitorino, cando cheguei xa non estaba Vitorino, pero recordo a Alfredo constantemente falar de Vitorino e falarnos cuestiones porque esta obra tal analizada por Vitorino Asistía a unha discusión entre eles, entre bastiones, unha palabra, non? Un concepto, en relación a que obra se va a montar Carlos Magno. Entón, en Vitorino existía nos clásicos, non vou dicir o de Vega, por pouco menos, que eu recordo ensayar o de Vega, e Alfredo, Carlos estaba falando xa de Arrabal, e cosas semellantes. Claro. Vanguardia, claro. Claro. Entre aquí material que estudas mío, eso se lo yo decía ao Vitorino. Seguro que sí, pero desde logo tiña moito respeto, eso o percibí perfectamente. Cando cheguei aquí, el falaba e moitas cousas facía referencia ás opinións que Vitorino lle había transmitido sobre tal cousa, tal outro, tal teatro, tal outro. E nos